Ben, pois, Xosé Manuel e Monxe, si subides, dedicamos agora un tempo ao debate en torno ás tres ponencias anteriores. Vai. Mira, aquí sí que no. Ben, pois iniciamos entón esta fase de debate. Non sei se hai algunha intervención. Non se ve desde aquí demasiado ben ao público. No. Vale. Vale. No, é que desde aquí non se ven nin as mans levantadas. Tedes que decir que eres suave. Sí. Luis, Carlos, Vale. Ricardo, Luis, xa, Carlos e Ricardo. Ahora. Agora mellor. Así, bastante mellor. Ben. Pode apagar esta. Bueno, felicitacións e parabéns pola organización deste evento. Ten un fondo significado e é moi oportuno. É unha pregunta directa a Emilio Grandío. Cando estabas a piques de rematar e marcaronche o tempo, o teu presentador, quedache ten eso de en as estatuas puntos suspensivos. No tema das estatuas, puntos suspensivos, cando falache do anterior, que non falache das estatuas. Sí. Pero bueno, no, xa, pero quero dicir, tú. Vamos, no seu día fun mandatado polo goberno municipal de Martiño Noriega para investigar a acreditación das estatuas polo Concello. Despois de uns cantos días apareceu o protocolo notarial de venta e antes desa aparición, pois, non sei, fixen un barrido de actas notariais, perdón, dos diarios de sesións do Concello, vendo a posibilidade da relación causa-efecto, movementos franquistas de todo secto, fundamentalmente da señora, o que foi nomeada, etcétera, que transaccións hubo entre uns e outros, as visitas a Meirás, onde de algún xeito pesaba bastante o cardenal Quiroga Palacios, e, bueno, atopei o protocolo de Sarmiento Garra, coas cláusulas, unha comentache, había outras tamén máis restrictivas, de devolución de cartos, etcétera, tal, pero o que sí é certo que a caracteroloxía da señora xa se sabe cal é, ou xa se sabía daquela calera, por onde pasaba. Chegou o ano santo e aí houve un intercambio de intereses de todo tipo, ata materiales, como foi o caso das estatuas, onde o seguinte gobernador Otero Aende, que logo estivo en Ligo e Salamanca, estaba de alcalde en Santiago, e aí Ano Santo, Aeroporto de Santiago, Hostal dos Reyes Católicos, etc. Tamén houve devolución de outras cousas. Onde vou? Fun testemunha frustrante do primeiro xuizo en Madrid das estatuas, e si que vin como houve un exceso de confianza na parte xurídica, non depurada, como xa se comentou aquí, e onde a xuiza, de xenética militar por ambas partes, con un historial moi próximo a Casa do Pardo, como se sabe tamén públicamente, non admitiu historiadores ni xente que pudese colaborar para decir como era naquel momento a situación de relación súbditos, operacións, ou dos usos que falas ti. E que vías como a parte da defensa dos hipotéticos herdeiros de Franco eran xente coñecida, famosa, de apelido Mirandes Bosch, de gabinetes xurídicos, e Utrera Molina, como ben se sabe tamén, e que un dos abogados ali presentes foi o número 2 de Vox en Cataluña. Con este tecido
con este tecido, e visto o que pasou antonte, se hai un recurso ao Tribunal Constitucional, non temos máis que estar en prevengan, como dicen os militares, porque aquel estamento que non foi depurado, independentemente de, como ben apuntache ti, en determinados aspectos, pero eu, que teño unha frustración e unha conta pendente, non nos podes adiantar nada, nin de prazos, digo eu, nin de prazos, ni cando vais a ir enseguida. E como te quedaches aí, en o caso das estatuas, e non dixeche nada máis, eu quixera que continuaras. Gracias, Emilio. Non hai xornalistas na sala, non? É que non hai xornalistas na sala. Quitando a Monse. Perdón, a Monse. Quitando a Monse, que non vai dicir nada, tú hecho, podemos. Non, a ver. Hai unha cámara por aí, Bueno, como comprenderás, non podo insistir moito neste aspecto. O que sí che podo decir é que, primeiro, vimos perfectamente, dende o primeiro momento, analizamos a documentación previa que empregáchedes toda esta cuestión. O que sí vos podo decir é que, a ver, a parte do informe histórico está rematada de fai 2 meses, vale? Pero precisamos, como sempre se fixo neste tipo de proceso, a partir de aí os especialistas xurídicos teñen que ditaminar. A miña impresión e o que me transmiten é que non vai tardar moito. Pero primeiro teremos que debatilo tamén. É dicir, despois de que saia o informe xurídico, teremos que debatilo dentro da propia comisión. O encargo que se me fai, como se fixo o profesor Núñez Seixas no seu momento, para o tema do Pazo de Meirás, é realizar un informe deste estilo para a recuperación a patrimonio público das estatuas. E iso, espero, agardo, digo que o proceso, volvo a insistir, está bastante avanzado, non che podo, creo que é mellor nestes casos, como se fixo no caso de Meirás, creo que é mellor non comentar as cuestións ata que vayan ali, menos de maneira pública. Non é porque non queiramos comentalo, que eu podería traer aquí todo o relatorio de como se fai a estrutura, etcétera, pero creo que é mellor aprender, volvo a insistir, do proceso que tivo éxito, que foi Meirás, e que se levou cun, dentro da miña perspectiva, excepcional como falta de expresión de como se levaba o proceso, quero dicir, falta de discreción, vale? Cunha excepcional discreción. Esa foi tamén clave do éxito. Nos queremos que eso se produzca da mesma maneira, por lo tanto, non... Ao mellor che podo comentar algo un petit comité, pero non che podo comentar a nivel público isto. Creo que, ademais, volvo a insistir, vai ser motivo de debate. Quero dicir, non... Nin isto, nin os usos de Meirás, etc., é un camiño que non está pensado. Nin siquiera de maneira está pensado. Isto temos que ter en conta e encantar como continuamos a correr, que foi o que creo que nos funcionou. Gracias. Ben, Xan, creo que... Luís. Bo día. A respecto da cuestión do título da xornada dos lugares da memoria, penso, claro, falase de resignificación. Eu penso que hai un debate previo que é o da significación. É dicir, todos os lugares significan, por decisións, digamos, políticas ou ideolóxicas, é para transmitir un determinado relato, unha versión da historia. Entón, eu creo que a análise habría que facela de todos os lugares, de todos os espazos, de todas as celebracións, de todas as conmemoracións, de toda a psicología que hai, que vai en contra de valores que deben ser valores dominantes nunha sociedade. Entón, creo que o proceso que habría que dar é sobre a necesidade de facer tres cousas. A base do debate da chamada memoria histórica, da lei da memoria histórica, que a veces é unha trampa, que é, basicamente, democratizar, galeguizar e feminizar todo o que ten que ver coa simbólica, non? E co espazo público e coa conmemorativa. Porque, claro, o relato que se transmite a través desa simbólica é un relato españolizador. Bueno, aquí podemos ter distintas visións ao respecto, un relato clasista e un relato machista. Entón,
eu creo que este debate dos lugares da memoria hai que contextualizarlo. Entón, hai que emprender realmente unha nova significación de todo iso, o que dixo antes, non sei, por exemplo, dos nomes das rúas, pero fora do que diga a lei de memoria histórica, hai que emprender un debate de fondo sobre todas esas cuestións. Como se chaman as nosas rúas, as nosas prazas, que esculturas hai nos espacios públicos. Eso por un lado, non? Despois, a respecto do debate que saiu aquí, varias intervencións, eu creo que non está tanto o problema na dictadura, senón na democracia. É dicir, unha dictadura comportase como unha dictadura, e temos o modus operandi, non?, que describes aquí. O problema é que unha democracia non se comporta como unha democracia. Ese é o verdadeiro problema. Entón, é que nos encontramos agora na pelexa, na loita, na batalla contra os francos? Quere roubar coas armas da dictadura e deféndese coas armas da democracia. Por que? Porque esta suposta democracia legitimou, legalizou o roubo, a extorsión, o crime. Ese é o grande problema. O problema é desmontar, desmantelar esa estrutura xurídica e política e ideolóxica da propia democracia que impide exercer todos esos dereitos que están consagrados no marco internacional. E claro, isto lévanos aos perigos que temos en todas as cuestións que están abertas agora e na reclamación de todos os reclamados. Porque non hubo só unha sentenza, bueno, xa se fixo ata referente a sentenzas aberrantes, non? Do caso das esculturas do Mestre Mateo. Tremendo, non? A última é que é delirante, non? O argumentario. En fin, tremendo. Pero que no caso de Meirás xa houve 3 sentenzas. E a primeira foi histórica, pero as outras deron para atrás. E isto ainda vai ir a outras instantes, canto máis non se sabemos como actúan. Entón, realmente, eu creo que hai que, digamos, eu creo que se pode chegar a sobrevalorar a xustiza, hai que ser conscientes de que a xustiza é o que é, e actúa como actúa, e responde a que responde, ten as motivacións que ten. E despois eu tamén, se me permitides, faría unha crítica do consenso. Ou de como se chega aos consensos. Porque, efectivamente, podemos facer un relato, a veces, claro, o relato hai que simplificarlo moito, e falase dun consenso político ou institucional, pero iso non é tan así. É dicir, que iso ten unha casuística, ten o seu propio proceso que habría que explicar con detalle, non? Como se chega aí. Pero, en todo caso, chegas a un punto porque hai un conflicto, porque hai unha tensión, e porque hai unha confrontación de distintas visións. E o resultado final depende da capacidade que teñan as partes de acumular forzas para chegar a un determinado punto. E forzar a determinada parte a chegar ata aí. E iso non é un punto final, en todo caso é un punto de partida, non? Por lo tanto, valorando como un grande avance histórico, non? O que supuxo todo o proceso de Meirás, penso que ten que ser sobre todo utilizado como un aval de como hai que traballar para conseguir as metas que ainda están pendentes, que son moitísimas. E eu sí que fago unha lectura absolutamente positiva do proceso que nos levou desde o 2005, cando efectivamente eu formaba parte daquele goberno, víamos unha especie de extraterrestres, non? 10 ou 12 persoas que estaban ali diante do Pazo de Meirás, manifestándose, pedindo a devolución, e o punto no que estamos agora. Sobre todo porque se conseguiu gañar unha grande, que é o máis difícil, a batalla, non tanto legal, senón a batalla social. É dicir, que no imaginario colectivo, na opinión pública, gañouse unha grande batalla. E iso é un avance tremendo, porque realmente, ao final, a grande cuestión das políticas de memoria é a socialización. Chegar a un público amplo, habría aí moitos temas nos para. En todo caso, agradezo a convocatoria desta xornada e todos os temas que saliron aquí e penso que podrían sair destes debates interesantes conclusións para seguir avanzando en todas estas liñas, non? De cuestións que están pendentes, sen perder de vista a cuestión principal de fondo, que é un marco que favorece claramente os Franco e o franquismo, e que habría que abordar aquí en Galiza e en todo o Estado unha verdadeira investigación con todas as consecuencias de todo o proceso de roubo,
de espolio, de apropiación con todas as colaboracións que houve e de devolución e de reparación de todo iso. Un marco legal que o favoreza, non con marco legal que favorece os grandes. Eu simplemente como acotación, sin querer entrar moito nesta cuestión e por responder, vamos a ver, eu estou de acordo hai que preguntarse que culturas hai dos espazos públicos en Galicia e en España. Esa é a pregunta. Que culturas hai e hasta que punto esos valores que se irradian son positivos para a sociedade democrática. De fondo, posiblemente. Sí, posiblemente feito. Sin embargo, eu tamén estou de acordo con todo iso, pero para moitos de nós, os que traballamos sobre o pasado, claro, o que percibimos tamén é que mentras isto non se fai, tardamos máis tempo en recuperar. Quero dicir, mentras isto hai determinadas cuestións, evidentemente, que mentras non haxan maiorías políticas e políticas públicas plenamente consensuadas a esa vontade política, como decía Monse, de levar adiante, mientras eso non existe, isto vai se sancionando. O que fai o tempo que tarda en facerse, o que fai é sancionar o statu quo existente. Volve a existir, o Pazo de Meirás estuvo 20 anos aí sen moverse. E seguiu sancionándose, esa palabra que descubrimos, esa verba que descubrimos no comité de usucapión, foi a que reforzou, sen dúbida, a defensa do statu quo. Entón, claro, mentras isto non se fai, eu creo que, a ver, en opinión persoal, eu creo que ir dando pasos en que se sean pequenos e como tires, podéis, comparto isto, gañarse a batalla da visualización cara a sociedade, isto xa se deu, porque iso é un paso, creo que adiante importante. Que isto vai ter un futuro máis ou menos longo, pois non sabemos. Pero, desde logo, creo que o non facelo esperando a que se faga algo máis grande, eu creo que sanciona este statu quo, é unha opinión persoal. Prefiro dar pasos pequenos que sexan firmes eu personalmente. E non, digamos, a aposta pola totalidade. Que podo compartir a tua análise, non se me explico. Estou falando de como se fai. E creo que nesa diferencia, claro, a veces iso tamén pode ser utilizado a contra, non? Mentras se agarda, se sigue sancionando, pero neste caso concreto, eu creo que se nos perderon as víctimas, se nos perderon as testemunhas, a pesar de todo o esforzo organizado desde o vosso goberno, sen dúbida ninguna, pero se nos van perdendo. Isto é o que hai. Para o que traballamos o pasado, é moi obvio, tremendamente obvio. Os fondos que temos, e que temos folletos non teñen apoios, isto é así. E non podemos, os historiadores non podemos alargar. Temos que traballar sobre ese pasado. E os materiais, para aqueles que traballamos o pasado, cada vez temos menos. É un opinión persoal. No, simplemente quería engadir un pouco neste debate de claro, si debemos acudir a tribunais que sabemos que están xogando, digamos, non de maneira moi subjetiva, non? Que eu creo que temos que estar preparadas e preparados tamén para si cando as resolucións non son favorables, tamén saber explicar os contextos e tamén seguir dando batalla, non? E a veces é verdade que pecamos, claro, hai unha sentencia favorable, que a xustiza nos dá razón, como en xeral, todos os temas, como se cando nos dá razón, como se fora o mismo o que di unha sentenza que o que democráticamente o que é xusto de verdade, non? Entón, creo que temos que estar preparados para explicar se as cousas veñen mal dadas, para ser capaces de seguir mantendo o discurso, ainda que non coincida das sentenzas, non? Que nos dirán que son as sentenzas que son favorables, claro, pero eu creo que hai que explicar tamén, como decía Luis, que hai un marco xurídico que ven herdado de unha situación anterior, que non é unha ruptura e que esa falta de ruptura pode condicionar todos os procesos. Non creo que tamén hai que explicar eso, e que temos o dereito a non estar de acordo a veces coas sentenzas. Podemos acatalas, pero podemos non estar de acordo co que digan as sentenzas, non? Entón, creo que eso, tanto as estatuas como as posteriores de Meirás decían que xa non é a cuestión do que fallen, é a cuestión do propio discurso que inclúen. Entón, creo que hai que explicar tamén que hai discursos que non, os que non recibimos, e xa está, e non pasa nada por discrepar, non estou de acordo
en que, sin matarnos, a discrepancia tamén vai avanzar, non? Sempre, as feministas sempre decimos o mismo, non? Os travistas non chegaron allí e dixeron: ola, nos dejáis votar? Pois estupendo, gracias. No, vale, pois nos vamos para casa, non? Si, hubo certa moita tensión. Entón, ás veces non estou aquí chamando ás barricadas, pero, bueno, que ás veces tamén pois temos que ter debate e non pasa nada, non temos por que coincidir. O importante é que os que estamos deste lado debatamos en privado e logo de cara afuera pois demos unha sensación de unidade. Sí, ben, estando de acordo basicamente co exposto por Luis, por exposto pola mesa, ben, algúns preferimos seguir a falar de resignificación, quizás porque un barallete de uso usual nas ciencias sociais, pero sí, efectivamente, previamente hai que falar de significación. Moitas veces os lugares de memoria encargan unha significación determinada, e aquí ponemos por caso que os 36 ou 39 previamente tiñan outra, e por tanto ás veces tratase de restituir, tratase de complementar, tratase de simplemente facer algo que apuntase que é certo, que acomodar a lectura destes lugares de memoria, a interpretación que se fai deles a un uso cívico baseado en valores normativos fortes, que son os que sustentan unha democracia de calidade, máis alá da forma de goberno concreto, unha democracia de calidade. Eses valores cívicos normativos deberían ser de entrada compartidos por un amplo abano espectro de forzas políticas, que despois se pode discrepar en detalles. Vamos, eu non tiene tempo de explicarlo na miña ponencia, pero teño un exemplo do lugar onde vive a miña muller, en Gosbubedel, onde hai un consenso xeral entre dereita, liberais, esquerda ecologista alternativa sobre quen son os bons e quen son os malos, que se debe conmemorar e que se debe condenar. Pero a partir de aí, cando se entra en detalles concretos, pois se poñer unha estela, por exemplo, adicada tamén aos mortos da Segunda Guerra Mundial, que non un caso como a Guerra Civil, iso sabemos. Entón, incluir ou non os soldados que foron nas Waffen-SS, pois a partir de aí estiveron 5 anos debatendo. Porque nos dicían, bueno, pero que resulta que os que foron nas Waffen-SS non todos eran voluntarios, non que había algúns que foron reclutados, por lo tanto, equiparables a soldados regulares, outros non, pois encargamos un estudo de historiadores e historiadoras, e todo isto leva. Pero se estamos entrando en cuestións de matiz. Non se debate o marco normativo xeral. Isto en Baviera e a CSU, a alcaldesa da CSU onde eu vivía, a CSU, como sabemos, facción bastante máis conservadora que a CDU, Partido Bávaro, en temas de políticas da memoria, operaba como se fosse un alcalde socialdemócrata. A partir de aí, que temos que ir construindo consensos, porque as sociedades son diversas e teñen as veces ideas diferentes. Caso de guerras civis, mesmo, ainda que no caso da Guerra Civil en Galicia aí habría que poñer o punto aparte, porque efectivamente aquí non houve guerra civil, o que houve foi represión, basicamente fora de Tui, a Budiña, dos puntos, moi en épocas moi determinadas. Eses consensos vanse construindo, renovando, e vas incorporando olladas diferentes. É certo que aquí, cando falamos de consenso, parece que falamos do grande consenso da transición, que despois debeu unha sorte de lugar de memoria no discurso das forzas constitucionais, chamámolas así. Pero a idea de consenso pois sí que é defecto, pero un consenso flexible, renovable, que obviamente se vai movendo os seus marcos, porque, entre outras razóns, tamén mudan as sensibilidades. É dicir, hai 30 anos, cando se falaba da política de memoria, a cuestión de xénero obviábase. Ou a cuestión das violencias coloniais tamén se obviaba. E todos os cadáveres que había no armario antes das dictaduras tamén se obviaban. Hoxe en día incorporanse con total normalidade, como se incorpora o sufrimento das vítimas colaterais, o que antes falaba Monse, de incorporar a ollada de xénero a San Simón. Eso ao final resulta que efectivamente non, como algúns defenden, non houve presas. Bueno, non houve presas, pero había mulleres que han visitado os seus homes, que sufrían a falta dos seus homes, que eran sinaladas das súas comunidades locais ou pelas autoridades locais, por tanto, iso da perspectiva de xénero, como é a perspectiva de infancia. Dos nenos que teñen que ir acompañando ás veces a súa muller, a súa nai, perdón, a San Simón, para visitar os seus pais, que logo resulta que os pais non volven, porque son sinalados na escola como rosos. Bueno, son olladas diferentes que íbamos dando ao pasado,
pero eu penso que sobre a base dos valores normativos fortes, que son, por certo, esa discusión crítica do pasado dictatorial recente, algúns enchense a boca falando de patriotismo constitucional, e un dos alicerces do patriotismo constitucional, do referente que sexa, como ben nos ensinou Habermas no seu momento. É dicir, precisamente ter esa conciencia crítica no pasado, que é o que interesa repitar. Logo, mira, los tres eixos que sinalabas, pues o mellor da galeguización, hai forzas que teñen ou sectores sociais que teñen visións diferentes, bueno, pues se discute. Creo que iso foi un atentado á democracia en su momento, e que, por tanto, os dereitos humanos no valor supremo, iso parece pouco discutible. Sí, escoitase, sí? Sí, sí. Ben, como xa me envía, falo desde o movimento memorialístico un pouco, non? Desde a base. Parabéns ao Consello da Cultura Galega, concedesada por esta iniciativa, non? Creo que vos situades un pouco con respecto ao título desta xornada, visto desde o ámbito memorialístico, con respecto aos lugares da memoria. Cousas que se falan, porque non é todo Meirás en San Simón, é dicir, moitos traballamos antes para de balanza, e entonces, bueno, a base, falo a verdadeira, non? Entón, que temos ganado a día de hoxe? Falo, poñeremos no meu caso, desde o punto de vista das memorialísticas, pensando no título das xornadas, non? Que temos ganado desde o punto de vista do obxecto de defensa, lugares de memoria? Está claro. A Academia, nós fixemos un estudio, está gustado, non? 2 modelos sobre a Póvoa de Caramiñal. Este ano se vai a presentar sobre o Rianxo de lugares da memoria, non? De como se pode actuar. Desde o punto de vista da Academia está claro. Hoxe en día, despois do que falaba en Seixa, non? De o que significou estes lugares da memoria, hoxe podemos decir, aquí en Galicia, falando evidentemente da guerra, por tanto, tamén de antes, non? Non se falaba muy atinadamente que pasou cos espacios da República que foron resignificados pola dictadura. Que eran tantos en Galicia, esas sociedades, e que hai que poñeros aquí. Non en verno 36, é desde o 36. Porque moitas desas espacios de socialidade agraria foron reutilizados, masacrados, eliminados, e hai que resignificados nisso. Entón, non é 36, é polo menos en Segunda República. E eses espacios hai que poñeros en datos. Que temos ganado? Porque é unha loita entre a Academia, estudiosos e a sección de memoria conxunta, antes que alguén falaba. Temos que remar na mesma línea, non? Que nos gustaría a nós? Unha vez que o obxecto de estudio está identificado, con os lugares de ejecución de paseo, lugares de resistencia da guerrilla, verdad, lugares de tortura, todo isto, que exigir que se faga un mapa, igual que hai un mapa de cosas, un mapa, en un modelo plurianual, un mapa do que son lugares de memoria, que se vayan a esa línea. Ese sería, para moitos de nós, unha primeira exigencia de unha política pública. Si vedes a lei de memoria histórica, que ten moitas reglas, é evidente, pero non é a peor, non é a peor a que lle dedica a lugares da memoria. A lei de memoria histórica, que, por certo, iba a ser debatida o martes que ven, o ministro Félix, que debe dar unha volta, veremos a ver que pasa, penso que aí non vai cambiar moito, non? Pero, aproveitar este tema para cartografía, nunha política 2, 3, 5, 7 anos vista, o que é os lugares de memoria de Galicia, o que se entende por lugares de memoria, coñecemos lugares para qué, decía antes, bueno, pues para que evidentemente, primero, defenderlos legislativamente. Hai unha lei de patrimonio histórico de Galicia que hai que defenderlos, porque estamos asistindo a vándalos que están botando abaixo e atentando contra lugares e incluso simbología, ¿no?, de memoria, ¿no? Por lo tanto, desde o punto de vista da memoria e acabo, sería ben un compromiso, ¿no?, que vos parece, no sentido de ir ao mapa de lugares de memoria de Galicia. Eses lugares para qué, ¿no? A defensa, a resignificación, o estudio e a divulgación, pero desde o punto de vista das accións de memoria, que estamos un pouco aí desperdigadas no ámbito rural galego, queremos que se faga ese estudo a nivel de base, que se faga seriamente, de acordo aos parámetros modernos, ¿no?, de sinalética e demais, que se cartografíe, e que sea un objetivo propio e que se defenda en todas as administracións públicas como un objetivo fundamental de memoria pública e de políticas públicas de memoria, ¿no? Que se coñeza, que se valore, que se defenda jurídicamente e que se dé certo. Bueno,
bueno, estou de acordo. Básicamente, é unha cuestión na que sí quero indicar unha delas que esa loita, esa pugna, esa tensión entre a academia e o movimento memorialístico, houve momentos en que eso non foi así. Creo que non ten por que ser, non? De feito, se algo funcionou neste camiño foi precisamente eso. Creo que eso é un terreo no que non debemos, que decir, como dice un amigo meu, non somos. Creo que é moito máis importante os valores cívicos que estamos transmitindo á sociedade que non que entender que engaña máis ou menos nesta, entre comillas, pouco. Segundo, políticas públicas, claro, a 4, 5, 6 anos, claro. No contexto hoxe mesmo, no contexto actual, eso é moi complicado, moi complicado. Era complicado nos 2006, pero agora é moito máis. Quero dicir, non, xo sei, ojalá poderamos hacerlos, ojalá a vontade fora da perspectiva de todos os que estamos traballando nisto, estamos desexando aportar contidos cívicos nos relatos, nos curriculares, estamos desexando hacerlo. Os historiadores da etapa contemporánea, na súa inmensa maioría, traballan nestes parámetros. Estamos desexando, pero ten que haber, evidente, unha aposta decidida e clara, e mantida no tempo. Porque a mí dame moitas veces a sensación de que a política pública do Concello da Memoria ou pasado neste país ou política saltos, ou política golpes. Xa non polos gobernos de turno, senón incluso dentro dos propios gobernos de turno, dependendo das vontades internas deses propios gobernos, non? Quero dicir, isto ten que estar por riba dos partidos. Isto ten que estar por riba deles. E ten que estar por riba da política, digamos, entre comillas, oficial. É moito máis importante que nos estamos xogando de valores conceptuais e de futuro da sociedade. Podemos chamar democrática, non sei. Algúns poden pensar que é máis ou menos democrática, pero desde logo que si é cívica. Que si entende isto, por lo menos, como retrato. Ben, xa para rematar. Claro, a sensación de que Galicia é unha sensación distinta do que acontece en outros lugares do Estado. Outros lugares do Estado sí teñen feito, máis ou menos, máis tímidas, máis fortes, pero sí teñen feito políticas públicas neste sentido. Que non o fai é, evidentemente, como xa sabemos, desvirtuando de contido a Xunta de Galicia durante todos estes anos, ni tampouco o Estado como está. Somos claro, para Galicia somos dos que nos afectan. Pero en outros lugares do Estado sí se está facendo. O problema é a coordinación entre eles, o problema é a capacidade, que eso solo, creo que só poderá adiante na perspectiva do Estado, no que estamos do Estado. Xa digo, é moito máis alá de unha cuestión de políticas cortoplacistas a 2 ou 4 anos. É unha cuestión de políticas públicas firmes que consoliden, xa digo, non polo pasado, sino polo futuro que tuve. Se me permitides, me gustaría insistir, collendo as últimas palabras da intervención de Nuno Seixas, con respecto á chegada tamén da perspectiva de xénero a todas as políticas de memoria, algo que é bastante recente e ainda todavía bastante escaso. Desde a mesa, Monse tamén na súa intervención, Monse Fajardo, insistiu en que tiña que haber unha perspectiva de xénero, lógicamente, en todas as actividades de políticas de memoria. E Luís Baraldo Público recordou tamén que para significar a de memoria había que feminizarnos, non? Quero simplemente insistir e apontar un poquinho máis neste eido, porque é algo recente e escaso. Non penso que non se pode facer ningún estudo que menos de memoria que trae sufrimento aparellado sen pensar nas mulleres. Hai moitas persoas na sociedade, tanto homens como mulleres, e moitos historiadores e historiadoras incluso, que infravaloran a participación e a presenza da muller nas memorias. Por qué? Porque víctimas por causa de morte non hubo poucas. Claro, había que retrotraerse ao contexto e ao momento. Nese momento, as mulleres empezaban a arrojar no seu papel público social, gracias á Segunda República e outras cosas.
pero ainda non éramos os papeles. Por isto tampouco o municipio non. Vamos, o todos. Pero, se non for, nas concados de morto, foron moitas causas, como todos e todas as mujeres. É terrible, además. Entón, que non se pode ter en conta a todo aquel sufrimiento de mulheres que ou ben por ir a visitar as zonas carreras, ou ben por facer enlaces para a villa, ou ben por axudar as zonas fugidos no monte, ou ben porque quedaban ao cargo das familias totalmente desprotegidas e baixo as insidias, os insultos e os abusos da xente dos seus povos, dos caciques, dos lugares. Non se pode facer historia se non ter as mulheres detrás. Por qué? Porque as mulheres somos as dos cuidados. E os cuidados, xa sabemos que significa atender aos presos, aos nenos, aos vellos, aos enfermos e a todo o que faga falta. E a chantar por todos. Entón, eu pediría, xa que además aquí hai moitos historiadores, sobre todo masculinos, que, por favor, non esquerda, pedido por favor, só faltaría, que non se pode facer nada sen perspectiva de xénero, que xa chegou o momento de que eso estea presente sempre, sempre. E iso tamén me trae a colación o comentario que xa sabedes, efectivamente, non son a única que vi, que basta, hai que buscar, casi por lupa, mulleres dedicadas á memoria histórica para facer alguna actividade. Neste caso, nesta mesa, son Ramón Fajardo, pero es que hai cantidad de actos relacionados con a memoria histórica nas que non hai ninguna muller. É certo que hai poucas, pero además hai. Con toda a desfachatez se montan actividades de memoria histórica só con homes, ou publicacións só con homes. Entón, eu creo que xa está ben. Por unha parte, habría que incentivar as mesmas mulleres, para que haxa máis investigadoras e escritoras deste tema, perfecto. Habría que analizar un poquinho tamén, porque non hai tantas mulleres neste tema. Pero tamén diría que igual que os historiadores e historiadoras non deben esquecer esta perspectiva nos seus traballos, tamén habería que preocuparse máis cando hai actos, publicacións ou cualquier tipo de evento de memoria histórica que non se pode esquecer as mulleres. Moitas gracias. Ben, imos acumular intervencións e despois damoslle resposta. Carlos, dirás a... Sí, bo día. Bueno, moitas grazas. Reitero os agradecementos que se expresaron ao Consello da Cultura Galega para concretar que xa é tarde unhas pinceladas un pouco, bueno, pues para enriquecer un pouco o debate sobre o que xa se comentou, non? Sobre o que comentabas, Emilio, falabas de tres espolios, digamos, os enumeramos como o Pazo, non? A Casa Corrida das Estatuas. Eu preferiría, se se me permite matizar esa cuestión, non? É dicir, eu falaría dun espolio, que sería o Pazo de Meirás, como residencia oficial de todo o Estado, por todo o que significa, e de aí emanan outros espolios. Algúns tan significados como as estatuas, non? Que, bueno, coa historia que xa comentaste aquí, ou da Casa Corrida, pero hai máis, non? Pois, por exemplo, a Casa das Punchas. A Casa das Punchas é un espazo que ainda está sin recuperar, que quedou fora da demanda do Estado, e que é un espazo que, bueno, os matices e que as diferencias do proceso tenen similitudes, digamos, co que acontece na Casa Corrida, digo, pues, por o contexto, no ano 1962, non? Ou espolios que emanan desde Meirás e que xa son irrecuperables, pues, por exemplo, a Casa de Astegueiro, non? Que xa o Franco xa non caixa, o propio apartamento do Pazo de Meirás que xa o Franco xa non caixa con él, outros espazos que poda. Digo, como matiz, porque ás veces parámonos nos tres espolios, non? Meirás, Cormide, bueno, hai un espolio, non? E dai emanan outros que algúns xa están esquecidos, son recuperables. Sobre o proceso de Meirás, si, efectivamente, o comentaba Emilio, pues, estamos todos de acordo, hai unanimidade de que ese proceso hai que exportalo, non? Digamos, como modelo, con todas as eivas que poderán ter, pero gustaríame, por razóns de tempo, me voy a pararme en dous aspectos. En primeiro lugar,
entender que, bueno, se hoxe estamos aquí é pola memoria, e se Meirás ten algo que decir, alguna característica que defina o proceso de Meirás é a memoria. Sin memoria non habería absolutamente decir. O xermo da loita de Meirás, en todo o proceso de Meirás, é a memoria. A memoria transmitida, que fai que se produzan manifestacións, reclamacións constantes ao redor da propiedade. E a memoria, a xente que participa na memoria, que fai o que non lle corresponde. Digo que non lle corresponde entre aspas, é dicir, loitar, investigar, traballar ao redor da recuperación. Porque, efectivamente, é certo que despois hai un proceso onde as administracións fan o papel que lles corresponde, pero é que iso que esperamos das administracións democráticas. É dicir, eu chamache moito a atención nese proceso. Efectivamente, así, é dicir, as administracións fixeron o papel que lles correspondía, non? Pero quero poñer, digamos, o acento daquelas persoas que fixeron o papel que non lles corresponde, que lles corresponde a outras institucións, non? E que sin elas, que é o xarmo de todo o proceso, non sería posible falar hoxe de Meirás, non? E logo con un matiz, non? Eu non quero estropear a festa de ninguén, pero tal e como está a situación hoxe en día, bueno, temos que ser cuidadosos a hora de falar de Meirás, porque mañán os francos poden sair pola porta cos montes. Iso é unha foto que sería vergoñenta. Eu creo que as administracións aquí, digo, cando falamos dun proceso modélico, nesta parte non é tan modélico, porque nin o Estado está a defender acaídamente esa saída, eses bens móviles, nin a Xunta o está a proteger. Realmente, quen podría evitar hoxe en día a foto da vergonza, esa foto vendo os francos salindo dos móviles do Pazo, da porta do Pazo de Meirás, realmente sería a Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia podría modificar ese ben de interese cultural, metendo un catálogo de bens móviles, os vincula ao sitio histórico, que é a categoría que ten o Pazo de Meirás, e con eso tenía unha ferramenta, bueno, que impediría a saída dos bens móviles, non? E logo, por último, sobre os usos. Non quero profundizar, porque é un debate, como me sabes, moi profundo e transversalistas, pero decir simplemente, Pablo Bazán, bueno, a significación democrática ligada á historia do franquismo en Meirás e a súa significación democrática, bueno, creo que ten un debate moito máis profundo, porque, efectivamente, para mí, non teño dito en alguna outra ocasión, non? Para mí é tan disparate obviar a figura de Pablo Bazán para explicar o relato de Meirás, como que meter a Pablo Bazán ali con un relato, digo, de significación de determinado modelo de sociedade, que ademais a Pablo Bazán ten a familia de Pablo Bazán, non solamente a Pablo Bazán, non? Ten a significación sobre a democracia, sobre a loita contra a democracia, e a, bueno, a significación por os totalitarismos, non? Pois tan de maneira tan singular nesa familia, e misturado con a democracia, non? Se intentan meter en Meirás, pois, o aceite e agua, non? Bueno, eu creo que hai que ter cuidado con ese aspecto de facer tamén pedagogía, non? Digo, a parte que nos toca o mundo académico e o mundo modernista tamén, non? De axudar a que a xente entenda que determinados relatos non poden convivir con un mundo de España. Nada, que se nos entende. Moi ben, Carlos, moi ben. Raúl, unha última... Unha pregunta moi concreta para non se falar. Con todo o traballo que teño feito dentro do Concello e agora o proxecto da Diputación de Pontevedra que está botando a andar, non é posible ou non vos plantexaste de recuperar a exposición de Illa da Memoria e sobre todo os materiais digitales, porque eu lembro aquel sitio virtual era moi útil a nivel didáctico, era algo que realmente eu gusto moito de menos cando nas miñas clases de bacharelato intento explicar todo isto incorporando as achegas, non? Da xente que está traballando sobre isto. Vou meter un pouco con Emilio, con Luís, se me tiran algo a cabeza é que merece. Emilio, claro, despois de... Bueno, que xa dixeste, que era optimista.
Pero vendo o rearme ideolóxico que hai desta nova dereita radical, casi neofranquista, e como ademais están tirando do PP a nivel estatal cara discursos de extrema dereita, é posible que aquí en Galicia teñamos unha visión cercana e optimista, tendo en conta que o PP que temos aquí, polo menos o seu discurso, a súa posta en escena, ten un verniz galeguista, tense en posturas moderadas. Claro, eu estou pensando que o día seguinte da bucade esta de Casado, que non é a primeira, que será a última, Núñez Feijóo saiu dicindo algo así como que meterá a foca das cousas que estaban moi claras. Non máis, gracias. Eu solamente contestar que eu creo que a exposición de ella de memoria creo que a tengo propio Antón Caíro, porque como un desleixo total, creo, se non Luis que igual sabe máis que me corrixa, o tal desleixo co caño de goberno co material que creo que está por aí. Eu sei que houve algún instituto onde estén que tiña a exposición, que creo que ya dixe a Antón Caíro directamente, non? Entón, non sei se se pode ou alguén, non dime Luis que non a ten, entón, non. Bueno, alguén a ten porque eu sei que algún instituto estivo por aí, non? Aunque os panéis, logo había unha exposición que eran de obxectos e tal, que está en cada un na súa familia, creo, non? Pero bueno, seguro que Dionisio, Luis ou Gustavo saben máis desa exposición, pero bueno, en todo caso, non sei, é dicir, no Concello de Pontevedra non tenía moito sentido con San Simón, máis alá dos controles que estiveron ali, e logo a Diputación, bueno, pues é unha colaboración puntual e non estou, digamos, realizando o programa, non? Que se pode proxectar, pero bueno, creo que non está ni siquiera moi localizada, entón non sei se é posible recuperarla, pero creo que sí o que é posible aprender dese tipo de iniciativas, porque recordo como xornalista o Barco da Memoria, que estaba aí tamén Dionisio, que ia de porto en porto, e outras actividades que facían Matías, que para mí foron, e estaba como xornalista, como espectadora, que para mí foron para aprender, non? E simplemente non teño nada máis que añadir, porque Carlos sabe que estou de acordo con él neste caso, logo discutimos por teléfono, pero neste caso 99,5%. E Lola, bueno, pues, quería simplemente reivindicar, non? Que Lola, hai solamente unha cousa na que discrepo do que dixo Lola, que di que a perspectiva de xénero é inocente. Ela leva moitísimos anos facendo, non? E tamén é verdade que ás veces sempre tiramos de decirlo a ela, non? Sempre chamamos a Dionisio para cousas e tens temos que recordar Dionisio e Lola, ou Lola en Dionisio, non? Que decir, que efectivamente se buscamos hai mulleres que fan memoria, hai moitas mulleres que levan moito tempo facendo memoria, non? E outras que chegamos moito despois e outras que están facendo agora. Entón, eu creo que hai que facer efectivamente cada vez que organizas un acto. Eu en Pontevedra sempre intento facer, cada vez que organizas un acto, decir vou a buscar mulleres, pero non vou a buscar mulleres porque hai homens que me van a decir que isto é todo homens, non, vou a buscar mulleres porque hai mulleres que están preparadas, o que pasa que é moito máis fácil tirar un pouco do de sempre e non facer o esforzo, pero se faz o esforzo hai mulleres non só que poden estar, sino que van a facer un gran papel, non? E, desde logo, pola miña parte, que sou da segunda xeración ou terceira, agradecerle a Lola que sí que abriu un camiño cando eso era unha toleña como a de Manuel Monge co cartel, non? Buscar historias de mulleres, nada máis. Bueno, tamén moi brevemente sobre o que afirmou Lola, pues totalmente de acordo. Un pequeno matiz, non sei por qué, pero hai temas, non tanto quizás sobre a memoria, pero temas como guerra, violencia, represión, que son un 90% masculinos. Isto notalo incluso... Porque non facemos máis cosas... No, faloche das estudantes. É dicir, os temas que se propoñen os estudantes por alguna razón que eu ainda descoñezo. A ver, o noso grupo de investigación exponna, somos todos homens, para cansos de vernos as caras. E non é que non queremos, bueno, temos unha multa, certo? Pero non demasiado activa, quizáis, pero nos encantamos. Pasa que ás veces, por o tipo de temas que facemos, porque, por exemplo, tamén o tema de historia dos nacionalismos, os nacionalismos, o 95% son homes. E non sei por qué, a metade da nación, máis da metade das nacións son mulleres, case todas teñen nomes femininos, hai todo un enorme hilo aí por explorar. Entón, que ás veces, bueno, agardamos que as cousas vayan mudando. En todo caso, totalmente de acordo co que afirma Carlos, home, no tema Pardo Bazán, pois que chegou con
comentar nesta altura, sabes que non me podo, polo de agora, non me podo expresar demasiado desa cuestión, pero será unha desas cuestións nas que teremos que buscar un tipo de acordo. Chamo consenso, chamo acordo, no que, pois, quizáis o ideal, se que se dico bo acordo é aquel no que todas as partes están descontentas, pero que máis ou menos o respetan. É dicir, se hoxe tenemos que pasar por unha situación na que os partidarios da pardobazanización de Meirás, pois hai un pouco descontentes, hai que ver tanta rollo con franquismo, con Franco, e viceversa, nos que vengan buscando, sobre todo, o discurso da memoria da guerra, e bueno, xa están en esta señal, con perdón, que a fin de contas, pois, aos seus valores sociais e políticos, sempre digo aquilo que era partidaria de igualdade de unha muller, certo? Estaba de acordo en que a ningún dos dous votase. É dicir, que ese aspecto era acordo. A respecto de Raúl, bueno, que como sempre co seu como dicilo, posibilismo ourensán. Ti sabes que como ourensán pois comprendo perfectamente. Sí e non, vamos a ver, é certo, a miña impresión, a ver a que se corrobora, é que, sobre todo en Madrid, Vox está buscando un discurso civilino e perigoso. Perigoso porque non se están alineando explícitamente con Franco. En todo o tema do traslado dos baldos caídos, cando chegou a Mujama, cando chegou a Mingo Rubio, ali non había ninguén de Vox. Por lo menos, seguramente todos votaban a Vox. Pero aí non había un só concelleiro, non había un só diputado, ninguén só estaba don Antonio Tejero Molina, como persoa se conhecía. E odio como algún tipo de considerado. Estaba a ministra socialista formando casi de los estados. Bueno, eso es outra cuestión, pero podemos debater sobre iso. Pero a cuestión é que Vox querese despegar, por lo menos nesta altura, da herdanza de Franco, porque está apelando a outros sectores de poboación, xente nova, cabreados con confinamento, con política, etc. E aí non que convén asociarse con Franco. A proposta que fixeron por Arco da Vitoria da Moncloa en Madrid, non sei se algún molestes, propuxeron quitarlle os símbolos explícitamente franquistas do Arco da Vitoria e adicalo a las victorias del ejército español. Claro, con iso están sacando un brete o PSOE, o PP, etc. É dicir, no, bueno, imos facer como todos, tamén en Francia temos o Arco de Triunfo, tenemos por caso, tamén en Alemania que nos aporta de Brandenburgo, que en orixe son iso, é dicir, festexar os soldados que volven a casa. En Galicia, bueno, afortunadamente son marxinais, por lo de agora, son marxinais, ollo que nas eleccións xerais si obtenen votos, máis votos que nas autonómicas, por lo de agora, pois, conseguen reclutar frikis, en parte porque o voto a Vox tamén está dentro do voto de PP. Entón, aí tamén eses equilibrios, esos os malabares, ben expresados por Monse, no seu momento, no caso de San Simón, que estamos vendo que aplican a mesma receita máis ou menos a Beiras, quedamos ben, dicimos, somos antifranquistas, por estrategia política, algúns por convencemento tamén. Poderíase falar aí algúns matices dentro do grupo parlamentario do PP no Orbe, por lo menos a miña impresión. Pero, despois, unha vez que o sostenamos nós, pusimos barreirado de contidos de memoria histórica, termo que o presidente Núñez Feijóo alude sempre en termos moi pejorativos, respectivos, por exemplo, no seu discurso no Consello da Cultura Galega en xaneiro deste ano, que pasa como non trascendeu moitos medios, pois non todo o mundo se enteirou. Se fala de memoria histórica en termos moi despectivos, o que considera que recuperar Meirás para o povo galego significa restituir a Pardo Bazán, co cal quedas ben con moita xente ao mesmo tempo. Quedas ben cos inimigos do galego porque o Pardo Bazán, dende logo, galeguista non é. Podemos debater moitas cousas, pero galeguista, que le gustaba el vino ribeiro. Quedas ben con feminismo, ainda que a xogada era demasiado burda para que se dice ben, pero interpela estes valores femininos que están de moda e que, bueno, aquí o PP tamén utiliza. Da mesma maneira, cos especialistas en literatura e con esa percepción que ainda existe de que os grandes escritores galegos son Camilo José Cela, Valle Inclán e Pardo Bazán, e non Castelao, Pondal, Rosalí. Ao mesmo tempo tamén situas nun brete
a outras forzas, por exemplo, o BNG neste caso, Galiza, é dicir, como te vas negar a que Meirás se xestione dende Galiza? Non te podes negar. E a xogada políticamente non é para. Pero eu creo que isto que se fai neste senso, neste eido de memoria histórica, como se fai con a normalización lingüística, fachada, en espiritualidade de continuo. Por menos eu vexo así. Entón, home, si adoptan unha postura máis centrista, moderada, etc., bueno, ata certo punto. É dicir, unha visión que a veces se ten de fora e que probablemente Ortega Smith despois chama separatista fraga estas cousas que son totalmente absurdas porque todos sabemos o que é. Estou de acordo, sempre que me fijo a veces e logo cumpele años, sabes? Quero dicir que eu teño amigos moscari que dicen, bueno, polo menos si goberno PP, pero vos o PP, entón eu cuidado, casi prefiro verdir que al final é o PP e estou de acordo totalmente, bueno, 100% de con que acaba de decir todo Núñez Seixas, ¿no? Pero sobre todo eso, cuidado con esa idea de que este PP é un perriquiño, porque al final eso creo que aquí Vox non triunfa porque a ultradereita se siente perfectamente representada polo PPDG. E é verdade que hai distintas sensibilidades, estou totalmente de acordo, e co tema da memoria tamén, non? Alguna reunión que tivemos no momento na lista está claro. Pero eu non diría, bueno, aquí temos sorte porque temos a mi Feijóo, non, que o PP aquí, alá, para mí, desde logo, non? Creo que hai un grande erro, perdón, que tivo a Fundación Franco foi no seu momento, no se fixo cargo de xestión de Meirás, ningunear a Xunta. O sea, a Junta estos de aquí. Creo que eso foi o seu grande erro, porque eso sí que foi, tocou unha febra moi sensible, máis que calquera outra. Sí, bueno, a ver, comentando un pouco o que decía Carlos tamén, eu non quería transmitir esa impresión de que isto fora modélico. O que sí é verdade é que isto nunca se producira até agora. Teño toda unha cantidad de críticas respecto do proceso, unha cantidad. Pero creo que incidir no relato, digamos, máis pesimista o que nos fai é empezar a creer nese relato. No relato contrario. Non, iso digo eu. Non. Quero dicir, eu decía agora por o tema de Raúl. Quero dicir, insistir na parte de botella medio chea, creo que non nos gan ningún ben. Eu prefiro irradiar algo de optimismo que non... Con todas as miñas críticas que teño sobre todos estes procesos, en todos eles. Non foi modélico, dirías, pero sí un modelo no que temos que fixarnos, porque foi do mellor que fixemos. Eso creo que nos estaremos de acordo casi todos. Alguén dicía por aí do Oval, de acordo, perfecto. Pero non remata o proceso. Ainda hai que debatir, ainda hai que xogar con creación de acordos. É o camiño sempre, xogar con creación de acordos. Bueno, simplemente, só para rematar, a idea que iba por aquí. Estou de acordo contigo, non son 3 espolios. Ni siquiera son 3 espolios aos do Franco, senón que hai moito máis. Dionisio falará hoxe pola tarde en máis lugares de memoria, todo un camiño por desenvolver, xa García falaba todo o que se está facendo, é un monstro excesivamente grande, verdade. Eu non pretendo presentar únicamente, teño todas as miñas críticas, pero podría presentalas, pero creo que o mellor para pasar mañana non é precisamente presentar as críticas, ainda que, é verdade, tamén o temos falado moitas veces, a veces é necesario forzar un pouco a cuestión, e cada quen que defende o seu, lógicamente, porque cada quen é parte, pero cando hai que facer as cousas e dedicarse en serio a proxectos e objetivos comuns tamén. Ben, pois, penso que non hai tempo agora para máis, en todo caso pola tarde continuamos e se queredes aparcar algunha cuestión para o debate da tarde, pois ali poderemos abordar. Seguimos entón a partir das